A aula municipal de ballet, que actualmente está no conservatorio, trasladarase ao antigo PAF Totem, situado na confluencia entre a Rúa de Lepanto e a Barreira. Será a propia Brigada Municipal de Obras a encargada de acondicionar o interior das instalacións, pero previamente haberá que acometer a renovación da carpintería exterior, coa sustitución de fiestras e portas, así como as instalacións de fontanería e electricidade. Bueno, o Concello fíxose xa fai tempo con esa infraestructura, xa no remanente do ano 21, pois púxose o que era unha cuantía para ir adecuando eso para a aula de ballet, e agora o que se acaba precisamente de contratar pois é todo o que é o tema dos saneamientos e todo o que é a estrutura exterior, non? A partir de aí quedará un acondicionamiento interior mínimo, posto que prácticamente salvo un pequeno despacho, o resto é zona diáfana que facerá a propia brigada. O investimento nestas súas actuacións achégase aos 35.000 euros e o prazo de execución é de 2 meses. O Concello confía en que a nova aula estea operativa de cara a este verán.